De miles de hombres y mujeres que levantaron esta comarca. Necesitamos valentía y firmeza. Por eso hoy estamos en las ruas de una ciudad obreira, de una ciudad sindical, feminista, vanguardista y siempre reivindicativa. Y desde aquí, o BNG quiere mostrar todo su apoyo co compañero secretario comarcal de CIGA en Ferrol, represariado. Quisieron deter a CIGA, sí, quisieron deter. Quisieron prohibir las manifestaciones do día 4, pero o PP, ese partido que ya se conoce polo partido do paro, no fue quien. Eu fui una manifestación de Lugo ese día, nunha pancarta do ensino, porque traballo de ensinante. Tras de min, un pequeno, que non chegaba a 11 anos, iba berrando. Os cartos dos obreiros van pros banqueiros. Os cartos dos obreiros van pros banqueiros. Por eso lle molesta o sindicalismo nacionalista. Por eso lle molesta o nacionalismo. Ese Feixó que sale na televisión facendo moito mellor camín porque está moi preparado para engaiolar a todo o mundo quere que os galegos nos esquezamos do importante das eleccións. Quere levarnos non 10 anos para atrás, 40 anos para atrás. E conto unha anécdota. Onde eu son, había un veciño meu, galego do país, pero que foi queimar a súa vida no carbón de Ponferrada. Bebía un pouco porque estaba no final da súa vida e cantaba unha canción que decía así, por Molina, porque era o que se lavaba daquela época. Non sei se darei, pero decía: soy un pobre prisionero que he perdido la ilusión. E cantaba cando estaba moi mollao e non daba salir. Non daba salido de aí que perdera la ilusión. O PP pensa que non somos como os demais, pero o BNG non perde a ilusión porque ten a enerxía alternativa que o noso povo precisa. E temos alternativa. Nos apostamos polo sector lácteo porque é un sector estratégico, apostamos porque todos os instrumentos financeiros da Xunta de Galiza, todos os recursos se poñan ao servizo dos gandeiros, dos labregos, dos mariñeiros, das mariscadoras e, sobre todo, ao servizo de todas aquelas iniciativas que teñan como finalidade crear un entramado de transformación dos nosos produtos, da nosa terra e do noso mar. Porque é a única forma de xerar riqueza, de xerar emprego en grandes partes do noso territorio. Por iso, amigas e amigos de Vigo, compañeiros e compañeiras, votar o Bloque Nacionalista Galego é a única garantía de que aqueles que cremos e queremos este país, que cremos e queremos nas súas potencialidades e que cremos e queremos poñer esas potencialidades o servizo de Galiza, do seu avance e da súa prosperidade, estemos ao frente do goberno da Xunta de Galiza. Por iso, ánimo a votar e a traballar para que a partir do 21 de outubro o gaiteiro, o mar e a terra sexan os protagonistas da política no noso país. Moitas grazas e moito ánimo. Temos un goberno galego que consentiu, que alentou a liquidación do noso sistema financeiro e agora a nosa industria non ten o fluxo de crédito, non ten a capacidade financeira para sair adiante. E temos, e isto hai que decilo tamén, un goberno galego que a través da súa política laboral, dos expedientes de regulación de emprego, de estar sempre xunto aos empresarios que explotan a man de obra, sempre, como digo, consentiu que se incrementase o paro en 113.000 persoas e que, ademais dos 33.000 desempregados que hai en Vigo, haxa moitos máis traballadores e traballadoras regulados que ven mes a mes como se esgota a súa prestación de desemprego. Esa é a Xunta de Galiza que temos e esa é a Xunta que temos que votar á rúa o próximo día 21.
Eu digo vos que se concentramos, dínolo agora xa sen quisa, se concentramos o voto nacionalista, o voto de esquerdas no BNG, é posible derrotar o Partido Popular. Se o voto non se divide, derrotaremos o Partido Popular. E derrotaremos o Partido Popular, derrotaremoslo para facermos unha política industrial activa, se o dixo Cosme, para que a enerxía que producimos non estea ao servizo de Endesa, de Fenosa, desas eléctricas nas que están colocados, verdade, nos consellos de administración, os erifaltes do PP e do PSOE, non, o servizo deste país, como unha vantaxe comparativa que temos para crear emprego, para asentar industrias e para que este país se desenvolva. E que temos que poñer na investigación e no desenvolvemento un dos piares da recuperación económica. E temos propostas e alternativas, unha nova arquitectura, unha axencia galega de innovación e desenvolvemento industrial que nos permita unificar e coordinar toda esta política. Apostamos por programas que permitan que os nosos investigadores e investigadoras podan desenvolver a súa carreira científica en Galiza e que revirta en desenvolvemento do noso país, mas tamén por impulsar as universidades que están vendo como continuamente sufren recortes e como continuamente se están limitando os fondos, mesmo aqueles que estaban previsto. E se mo permitides, para finalizar, para nós tamén é clave que nestas políticas rachemos coa discriminación de xénero. Sabemos que as mulleres estamos aínda moi lonxe da igualdade real e no ámbito científico moito máis. Hai moitas mulleres deste país que son expulsadas do sistema científico e é necesario que fagamos unha aposta. E remato porque non me podo resistir. Onte coñecíamos cal é a verdadeira faciana do Partido Popular e o que pensa da igualdade. Non vou a repetir as frases dese exdeputado do Partido Popular porque me dá vergoña. Pero digo que non chega nin co perdón nin co arrepentimento. A apoloxía do terrorismo machista é un delito. Moitas grazas. Igual que Cataluña ten todo dereito a erguerse con razón contra o espolio fiscal do goberno central, tamén nós temos que erguernos coa mesma convicción e coa mesma forza contra o espolio do aforro, contra o espolio financiero do país que se exerce a través dos circuitos da banca privada e de toda a banca que opera neste país. Porque hoxe, coa crise que hai, Galicia sigue xenerando moito aforro, aforro que sigue emigrando. E detrás da emigración dese aforro, séguelle os pasos a nosa xente nova, os nosos titulados universitarios, que se ven obrigados a seguir emigrando para poder encontrar oportunidades fora. Polo tanto, para poder crear capacidade para todos, para poder crear postos de traballo, temos que empezar por nacionalizar o noso aforro, por conseguir ter os instrumentos financieros para que o noso aforro se invista realmente en Galicia. Isto é algo que o nacionalismo ven dicindo desde sempre, para conseguir crear as bases dunha banca pública galega sobre as bases do que queda de as antiguas caixas en Nova Galicia Banco. E iso, ademais, non só é un instrumento para o desenvolvimento presente e futuro do país, unha condición inexcusable para ter industria, sino que é unha garantía para devolverlle confianza aos aforradores, para que cando vamos a unha oficina bancaria non teñamos que ir cun abogado a ver como non la queren meter ese día. E temos que conseguir iso cambiando as reglas de xogo e nacionalizando de verdade esas institucións. Por lo tanto, por todo iso, e polo que nos xogamos moito na batalla que temos daqui o 21 de outubro, por eso temos que conseguir o poder político, porque sin él non hai posibilidade de poñer en marcha esta base fundamental do futuro do país, que é a banca pública galega, e falémolo, eso sí, estou seguro, da man do noso compañeiro, o noso Paco Jorquera, o noso Paco Cachamuiña, que nos vai levar ás fortalezas do poder en Santiago de Compostela. Moitas gracias e ánimo.
Un sistema de concerto, como que preconiza o Bloque Nacionalista Galego, melloraría a autonomía financiera de Galiza, dotaría a Galiza de auténtica autonomía financiera, porque sería administración galega quien definise o sistema fiscal para adecuarlo ás necesidades do país, para oponerlo ao servizo do desenvolvemento da súa economía. Sería a administración galega quien xestionase e recaudase os impostos e logo pactaría co Estado o traspaso dunha cantidade para contribuir ao sostimento das competencias non transferidas. Pero é que, ademais, dentro dese sistema, nun modelo de concerto, e isto é fundamental, nesa cesta de tributos estaría o imposto de sociedades. Mirade, en Galiza temos empresas potentísimas con sede social en Galiza. Por poñer un exemplo, Inditex paga polo imposto de sociedades en Madrid. En cambio, cun modelo de concerto tería que pagar polo imposto de sociedades en Galiza. Pero mirade, si tomamos a referencia, por poñer un exemplo, do País Vasco, onde no modelo de concerto é a comunidade autónoma tamén quen xestiona, quen recauda o imposto de sociedades. Teñen que abonar o imposto de sociedades no País Vasco non só as empresas que teñen a súa sede fiscal no País Vasco, sino que teñen que abonar pola parte correspondente todas as empresas que teñen actividade económica no País Vasco, pola parte correspondente o impacto desa actividade económica. Entón, reparade que mentras Inditex ten que pagar unha parte do imposto de sociedades no País Vasco, en Galiza, sendo unha empresa con sede en Galiza, non ten repercusión. Mentres Citroën España, que opera fundamentalmente en Galiza, pero que tenga sede fiscal en Madrid, non paga nada polo imposto de sociedades en Galiza, en cambio no País Vasco sí que eso ten repercusión. Mentres Unión Fenosa, que se lucra explotando recursos naturais do noso país, ten a sede fiscal en Madrid, paga polo imposto de sociedades en Madrid, no País Vasco tamén ten que pagar pola parte correspondente do imposto de sociedades, pero non, en cambio, en Galiza non tributa polo imposto de sociedades. En definitiva, amigos e amigas, Galiza necesita un modelo de concerto, necesita plena autonomía fiscal para que sexa Galiza quen defina as políticas impositivas, quen xestione e recaude os impostos dos galegos e as galegas e poder destinar eses recursos a mellorar o noso ensino, a mellorar a nosa sanidade, a mellorar a atención á dependencia, a crear emprego en Galiza. Galiza necesita plena autonomía fiscal para que as grandes empresas que operan no noso país, como por exemplo Inditex, como Citroën España, se comprometan, contribúan na parte que lles corresponde a contribuir a sair da crise en Galiza pagando impostos en Galiza. Galiza necesita un modelo de autonomía fiscal plena, de concerto económico, frente a outro modelo, o modelo Feijó, que cas súas políticas triplicou a débeda pública da comunidade autónoma nos 3 anos e medio que leva no goberno. Hai que escoller ou concerto económico ou o modelo de endebedamento de Feijó. Pero, sobre todo, Galiza necesita un modelo de concerto para que os nosos impostos, o dinheiro dos nosos impostos, non emigre e para poder plantar cara aos recortes. Porque o actual modelo condena a Galiza a dependencia das transferencias do Estado. E é o principal instrumento que ten o Estado para intentar tutelar as políticas autonómicas, para intentar dictar ás comunidades autónomas o que teñen que facer e, polo tanto, para imponer recortes brutais, recortes salvaxes. E con este modelo, a capacidade de decisión teríamolo nós. Amigos e amigas, xa sei que estas cuestións son farragosas. Xa sei que estas cuestións son farragosas, pero son imprescindibles. Galiza necesita
plena autonomía financiera para gobernarnos a nosa terra, para que o pobo galego teña as ferramentas que lle permita ser dono da súa economía e poñelo ao servicio do país, do desenvolvemento colectivo, e para plantar cara aos recortes, para apostar por políticas que realmente atendan as necesidades da maioría social. E estas políticas son posibles con vontade política, e co vosso apoio, co apoio da sociedade galega, ímolo conseguir. Moitas gracias.